O histórico recén ascendido Arousa colócase como líder da terceira no lugar do Deportivo B, o que derrotou na Lomba por 2-0. O primeiro tanto do partido chegou aos 19 minutos. A escasa contundencia da defensa coruñesa permite a Jesús logralo 1-0. O Deportivo tentou uno de todas as formas e por todos os camiños, pero unhas veces o meta Jorge Pérez e noutras o poste evitaron a igualada do filial. O 2-0 definitivo naceu nunha contra rápida do Arousa que resolveu o seu goleador Camiño, autor de máis de 40 goles nas dúas últimas temporadas. Malia o triunfo, o seu técnico opta pola cautela. Porque ganemos o de por B, botar o pito. O retorno do Arousa á terceira división está a resultar magnífico, con dúas victorias e un empate nas tres xornadas disputadas, nas que só recibiu un gol. Porque en esto do fútbol, cando botas o pito fora, o día siguiente verde, se echa o pito para dentro. Los goles son los que mandan, el Arousa hizo su partido, lo hizo muy bien, nosotros intentamos hacer el nuestro, pero nos faltó quizás más, ser más profundos y generar más ocasiones de gol.